Boas, eu son Manuel Ángel Bouzas, máis conocido como Manolo do Trompeta ou Manolo Gaiteiro. Son daqui de Zas, bueno, hai 40 e pico anos fun un dos que empezamos a facer isto que estamos a falar hoxe, a Festa da Carballeira. Como naciu a Festa da Carballeira? Bueno, a Festa da Carballeira naciu, naquele momento éramos un grupo de rapaces de aquí que organizábamos, tiñamos todos, bueno, a maior parte deles entre 17, eu tiña 17 anos, creo, ou 18, ainda nos tiña cumplidos. E organizábamos as festas do Carmen, as festas daqui do pobo, habíamos empezado. E, bueno, naquele momento nós organizamos as festas do Carmen a nosa maneira, cal non era a maneira tampouco lle gustaba ao pobo, non? Pero, bueno, entonces, no momento dado, tomamos a decisión de facer algo donde non dependéramos moito da idea do que era xa unha festa que tiña unha tradición atrás. Naquele momento era cando empezaba, aquí en Galicia, os festivais folk, o mítico Ortigueira, empezaba Pardiñas, empezaba o Intercéltico de Moaña, uns cuantos por aí, e nos apuntámonos tamén, digamos, á moda. Tuvemos a idea de querer facer algo recuperando un espacio e unha festa que houbera xa antes na Carballeira do Souto, unha festa onde iba a xente a pasar a tarde do Día do Sacramento, a comer pulpo, naquele momento ainda era barato, e, bueno, a esparcirse ali o día ese sábado ou ese domingo do Sacramento pola tarde. Quixemos recuperar ese espacio con outro tipo de músicas. Foi como empezou, digamos, non? Pero gostaríamos saber tamén como foi esa primeira conversa ou onde saliu esa primeira conversa de por que non facemos algo aquí? Supoño, esa primeira conversa supoño que surdiría nunha taberna. Non me acordo, pero fijo, vamos, non me equivoco, vamos, nada. Supoño que surdiría no Trompeta, que era un bar que tiñamos nós, que tiñamos na casa, non? E ali nos juntábamos os rapaces do pobo, a maior parte deles. Bueno, creo que veu o tema por aí. Veu que nun momento dado decidimos facer algo e que, digamos, que dera identidade a un proxecto, non? Non sabíamos naquele momento en absoluto que iba a chegar ao que chegou, non? Eu tiña moi claro de que iba a ser algo importante se todos metíamos a man no tema, pero empezou por aí, empezou nunha conversa, por que non facemos isto? Daquela, pois tiñas amigos que tocaban a gaita, outros que non sei que, era no momento onde regamos o que é a música tradicional e o baile empezaba a coller un poquinho máis de pulo despois do tema, e empezou por aí, basicamente, o primeiro ano principalmente, acórdome que empezamos montando unha barra de madeira como a que andía o mismo día, e con as carretillas levamos unhas serras que fomos a Bulla a buscar sin ter o logotipo, es que máis non existía nin asociación cultural o primeiro ano, non? Con as serras que nos deron ali, que compramos, unhas dunha maneira, outras doutras, uns barriles de viño, uns gaiteiros, e empezamos por aí. Empezamos así. O sea, que houve xerra xa no primeiro ano da Carballeira. Sí. Eran, digamos, ao mellor eran incluso restos que lle quedaban por ali a Aparicio, non? Porque non era un modelo único, era, non me acordo os que trouxéramos, se foran 200 ou 300, pero eran de varios modelos, vamos, non tiñan, ya empezáramos por aí, sí. Te dicías agora que ti tiñas claro que poñendo esfuerzo de todos iba a salir algo grande, algo tal. Isto tiño claro a xente que vos rodeaba, cando vos dixeches na casa, nós queremos facer isto, tiño igual de claro todo o mundo? Eu penso que na casa non dixemos nada. Na casa nós esas cousas nunca dixemos. A ver, tiñamos todo o mundo claro de que iba a funcionar. Hasta que nivel? Non o sei. Os primeiros anos foron duros, non é... Quero dicirche que nos primeiros anos, é máis, o primeiro ano fixemos o primeiro ano, o segundo ano xa non houve Carballeira. É algo que moita xente non houve Carballeira. Estábamos na Mili, eu, a máis Pepe do Sastre, outros rapaces que organizaban, fomos a Mili naquele momento onde se facía a Mili, era obligatorio. Como non estábamos, pois non se pudo organizar. A cuarta edición, non, a quinta, por exemplo, para que a xente teña idea de como iba o tema, funcionaba, pero funcionaba pois que éramos, quero dicirche, había moi bo ambiente, pero a nivel de público non dábamos arrancado, digamos, a idea que tiñamos, non? Entón, a quinta edición creo que foi un craso error que tuvemos, a decisión foi miña e asumo o error, pero, bueno, hai que tomar as decisións, e fixemos a quinta edición aquí, na Plaza do Ayuntamiento, que a idea de que se alguén pasaba, pois, vía que había algo e que pararan. Foi un desastre.
un desastre porque perdiu a identidade do que queríamos que fora e por encima tampouco, bueno, xa non tiña nada que ver co que queríamos facer. A partir de aí, a sexta edición xa fui a ubicación que é ahora mismo. Porque na que estábamos antes, na Carballera do Souto, tiñamos problemas por acceso de fincas, e xa a sexta fixámola na Carballera de Velar. Houve que facer un traballo inxente, porque aquilo era unha selva, había tosos como eucaliptos, había tosos que levaban 50 anos sin limpiarse. Entón limpiamos, fomos limpiando, non é todo o que ves hoxe en día da Carballera, non é o que era ao principio, fomos limpiando, base a xente que calculábamos que viñera, porque limpiar tamén daba traballo. E facíadelo vos. Claro, sí. Ese primeiro ano ou eses primeiros anos, interésame tamén... Ese primeiro ano ou eses primeiros anos, interesa tamén que nos contes a xente, non sei, chegou ali e tomouno con naturalidade, pois viñaron uns gaiteiros, imos ali, bailamos e tal, ou non sei como recordas ti ese ambiente dos primeiros anos? Sí, a ver, os primeiros anos foi algo moi familiar, os 3, 4 primeiros anos era moi familiar, viña alguén de fora, pero non era... Quero pensar que sí, xa a partir da quinta edición, a partir da sexta edición, creo que foi a sexta, foi a primeira vez que trouxemos un grupo xa de fora. Neste caso eran portugueses, creo que podía ser Cantares do Miño, non me acordo moi ben, non? Pero foi a primeira vez que trouxemos un grupo de fora. E así, nese momento xa empezou a notarse que había, vamos, que viña xente. Houve un total, fui xa, ahora non me acordo de edición, se fui a octava ou a novena, foi cando trouxemos os Tanagil Weavers. Aí, a partir dese momento, sí que foi todo xa un boom xa espectacular. Sí, a partir dese momento funcionou. E os primeiros anos, aquí a xente, os primeiros anos non se notou moito, pero xa, digo, a quinta, sexta, sétima, octava, a xente tomaba con perplexidade, porque vía unhas pintas que non era moi común ver por aquí, non? Era o típico que aquí ahora mesmo tamén non sai ou non veñen tanto, pero, bueno, aqueles hippies, os pés negros famosos que iban a Ortigueira, entón ver esta xente por aquí andando, deambulando por o pueblo, a xente, estes aquí virán a roubar, virán... Bueno, a xente espectacular, pero claro, aquí somos un puebliño pequeno, entonces a xente non está acostumbrada, non estaba acostumbrada a estas cousas, ou se toman con absoluta naturalidade, non? Eses primeiros anos que dis, pois viñan uns gaiteiros, viñan grupos, non? Entendo que da zona ou de Zas a tocar música tradicional, como foi o salto a profesionalizalo máis, non? A que veñan grupos de outras partes de Galicia, pero tamén grupos internacionales. Como foi ese salto? A ver, naqueles momentos, chegar a escutar música, naquele momento era máis complicado que agora, non? Non había internet, estamos falando aí 40 anos, 35, 30 incluso. Non había incluso moitas veces a posibilidade de chegar a determinado tipo de grupos, como te puñes en contacto con eles, moitas veces era por a propia carátula do disco que tiñan eles xa, claro, como sabían como funcionaba, ainda que foran de fora, pois poñían teléfonos de contacto ou non había nin correos electrónicos, non? E despois, moito por amistades. Naquela época había varios festivais ou varias festas, non se chamamos festa, pero outros chamamos festivais, por Galicia éramos poucos, pero ben avenidos, entonces pasabas os contactos, a nivel de músicos, neso temos que agradecerlle moito, por exemplo, nos a Bieito Romero, que era amigo meu xa anterior, pero bueno, a Bieito Romero de Luar na Lubre, que nos facilitou en moitos casos contactos, e a parte de contactos involucrouse moitísimo para poder traer a xente aquí e tocar, digamos, seamos realistas, a precios que nós podíamos pagar, non? Pero, basicamente era así, o boca a boca, falar con tres para chegar a un sitio, o trato era moito máis humano, quero dicir que os grupos eran moito máis personal, tanto nós para eles como eles para nós. E quero pensar máis, eles pasaban moito mellor que o pasan hoxe en día, non? Agora, un grupo, da igual que sea de fora que de aquí, ven, chega, ensaya, ven a hora de tocar, toca e marcha. Hai moi pouca interacción na maior parte dos casos. Cando antes para eles era bomba, eles chegaban aquí e como aparte non lle cobrábamos nada de bebida, e se eran de fora, isto era bomba para eles. Más que nada eran escoceses, que non están acostumbrados a que lle regalan as cousas. Como era eso? Viñan, para empezar,
Non sei se alguén dos que estabades aí, ou varios, ou os que foran, falabades inglés nese momento. Había alguén, había creo que dous que eran os que tiñan que facer todo ese traballo. Non de nós, non de, digamos, da xente amigos que eran os que facían ese traballo de falar inglés. Pero, bueno, ao final entendíamos perfectamente o que queríamos uns e máis outros. E chegaban aquí ao aeropuerto, como era ese proceso logístico de chegaron os primeiros anos? Como facíades todo eso? Unha furgoneta, ou que houbo casos, bueno, despois se queres falámolos como de grupos que viñeron, pero, bueno, se viñan ao aeroporto, pois, o normal daquela, ahora xa mandamos, ahora xa é outro tema, ahora xa hai asencias e xente que se dedica a todo o tema de traslados, de logística. Pero antes era, oye, se tiñamos unha furgoneta, ou a furgoneta do Concello, ou unha que alquilábamos para todo o traballo da semana previo 15 días antes, pois ibas a buscalo, ou nos coches de 2 ou 3, pero claro, se traían instrumentos un pouco e tal, pois había que basicamente nunha furgoneta. Chegabas ali, o carteliño, somos nós, vinte pa aquí, e traíamolos pa aquí, pa Zas. Viñan pa Zas e botaban aquí varios días, non? Decíasnos antes. Houbo casos que sí, bueno, algún... acórdome, por exemplo, de Clan Andruma, un grupo, se a xente conoce o que son os clans en Escocia, esos son grupos de percusión e isto, e nós habíamos enterado que actuaban en Cataluña nun festival. E, bueno, por mediación dunha xente, pusamos en contacto con eles, cun tipo que xo había traído, que era un tipo que tiña unha esencia de teatro, bueno, era igual como foi a circunstancia. E ao final dixémoslle, pero claro, eles tocaban a semana anterior alá, entón isto era unha semana. Falamos con eles, explicamos o tema, vendemos a moto, e eles dixeron, genial, palábamos, pero claro, viñeron pa aquí unha semana antes, para traelos, e con todo o que traían, porque traían bombos que parecían rodas de trator destes grandes, viñeron nun autobús de un grupo galego que actuaba ali, que era da parte de Villalba, entón hasta Villalba viñeron con eles, en Villalba fomos nós a buscalo, e despois viñeron para aquí. Estuveron aquí unha semana con nós, axudándonos a montar a carballeira, bueno, unha xente creo que o pasaron genial e nós con eles tamén, vamos, foi unha experiencia moi bonita. E aparte o día do concerto deles, vamos, foron, con diferencia creo, os que máis impactaron a xente aquel ano, sendo un grupo que desde o punto de vista, xamos realista musical ou isto, tampouco era que fora, pero bueno, a posta de escena e como fixeron, a xente pasou no genial, vamos, con eles. Como viviches ti a nivel personal eses, bueno, falamos, non, que no octavo, noveno xa como que é un despunte, un cambio importante. Hasta ese octavo, noveno tamén é un cambio moi importante porque de pasar a pois estar ali uns gaiteiros e ir ali como a probar para facer unha festa que vos gustara a vos. A nivel personal, como viviches eses anos? Porque tamén aportou experiencias como esta que nos estás contando, non? De conocer moita xente, así. A ver, os primeiros anos facíalo dunha maneira, tamén o riesgo económico non era tan alto, non? Os primeiros, digamos, primeira, segunda, terceira edición, non era tan... A partir, xa che digo, da quinta, xa había un riesgo importante, entón asumías unha certa responsabilidade porque dependías moito. Nós tiñamos claro que se o día acompañaba non deberíamos ter problema, non? Porque nós basicamente funcionábamos coa barra ali, non? Despois empezou o tema do merchandising, pero bueno, hasta ese momento era pura duro, era o que se facía nas barras e a comida, que o gestionábamos nós todo, como ahora mismo igual, non? Houve anos duros, houve anos donde con presupuesto daquela, acórdome, creo que eran sobre cerca de 4 millóns de pesetas as daquela, e perdemos casi 2, a mitad. Quero dicir, houve proveedores e xente, grupos, que tiveron que esperar, asumiron as circunstancias, xeron por nós non hai ningún problema, esperaron. Tuvemos que ir co típico ca taberna polas festas da entorno do cada contorna para recuperar, a facer cousas, pero bueno, xeralmente tuvamos bastante sorte, non? Asumías esa presión de que todo salira ben, de que non haberá problema, pero bueno, despois houve, se queres falamos, moitas máis experiencias. Podes contar despois, por exemplo, a do generador, que para mí é das anécdotas máis importantes que nos pasaron, e dentro do malo saliu ben. Isto foi, non me acordo ahora mismo, pudo ser na 10ª edición, e máis, tuvamos moita sorte porque era a primeira vez que tiñamos 2 xeradores. Habíamos, por si acaso, dicíamos, nunca pasou, pero bueno, vamos levar un xerador máis de corriente por si acaso falla un, e aí ás 12 ou a 1 da mañán, non sei que pasou, ou sabotearon ou petou, e petou o xerador. Te imagínate na carballera de Velar, hasta aquel ano non había moita luna e quedou absolutamente todo a oscuro.
pero todo oscuro, co riesgo que hai para a xente, para os músicos, para o escenario. Acórdome que hasta coinciden que eu estaba encima do escenario, a xente do equipo de sonido xa nos dixo ao momento, oye, buscade xente para que suban para arriba, non vai a ser que a xente empeza a subir, nada máis leso da realidade. A xente, habíamos repartido a queimada, habrá xente daquela época que os acordará, habíamos repartido a queimada e de pronto empeza a xente a cantar, non me acordo que canción era, se era a Rianxeiro e aprender a queimada outra vez nos Serriños, e ves centos de serros na Carballeira, e centos de persoas cantando, eses 15 ou 20 minutos que para nós o de conectar, porque non habíamos traído autoserador, pero non se nos ocurría a idea de que había que ter alguén que soupera conectar a autoserador. Entonces, todo ese tempo de buscar, oye, tío, todo ese tempo, que serían 15 ou 20 minutos, ou 30 ao sumo, pois foron unha das partes ou das historias máis bonitas que podemos contar nos anos que pasaron, non? A parte de outras cousas que xa foron de outra vez, pero, bueno, do riesgo que se asumiu para pasar algo gordo, quero dicir que houbera, porque estamos ao lado dun río, xente que caera en algún lado, bueno, non pasou absolutamente nada, bueno, pois é unha anécdota máis de tantas que hai, non? Unha anécdota bonita. Falábasme de que, eso, na octava, novena edición é como cando a Carballeira despuntou. Que pasou ou cal foi ese cambio que para ti é relevante como para marcar un antes e un despois aí? Eu penso que hai un grupo que definiu o cambio, ou penso eu, non? Que foi cando viñeron a tocar aquí os Tana Hughes. Os Tana Hughes naquele momento eran unha das bandas máis importantes do folk a nivel mundial, quero dicir, eran dos grupos de referencia. E máis, tamén por eso, por un amigo, puxámonos en contacto con eles, vendemos a historia, non sei que, non tuveron ningún problema, estaban, coincidir, llevamos que estaban de xira en Cataluña, e viñeron, aquel ano xa notouse, quero dicir, era un nombre, foi, digamos, o ano que nos posicionamos a nivel de nombre no tipo de xente que sigue estes festivais, ese tipo de música, non? Hasta aquel momento a xente viña porque había unha festa aquí, había unha festa onde se pasaba xeñal, como se pasa ahora mismo, pero tamén non estaba moi identificada neste tipo de músicas, non? Entonces, creo que foi a partir dese momento, xa asumimos un nombre e asumimos tamén o que tiñamos que facer daqui para diante, non? Entonces, a partir dese momento, si, xa todos os anos se tratou ou empezouse a profesionalizar todo moito máis, intentar traer bandas máis importantes, e digamos que foi, a min pareceme que foi o ano que se dou realmente o salto, non? Supoño que en todo grupo que organiza ou en toda grupo de personas que organizan ten que haber unha que sea como máis arriesgada, non? Que dixa, veña, temos que facer isto para que isto siga medrando. Como era a vosa dinámica aí na cúpula para decir, pois un pasiño máis, pois eso, para que veña, como recordas eses momentos? Eu penso, a ver, a maior parte da xente que está na Carballeira agora, ou moita dela, estaba casi nos orígenes. Eu podo falar por min, eu xeralmente sou bastante arriesgado, que se eu tomo a idea, ao mellor digo, pois, bueno, tiro para diante, moitas veces equivocome, outras veces acertamos. Eu penso que tamén por cansancio, eu tuve sempre unha forma de actuar, era que eu tiña un bar. Entonces, eu sin decir nada, iba meténdolle na cabeza a xente, sin saber eles nada, por exemplo, quero traer este grupo, entonces empezaba a poñer, aquela non había, pero empezaba a poñerlle música deste, eles non sabían nin era, ou poñer vídeos de non sei quen, e cando fala, oye, mira, quen traigo, joder, estes que vos parece, hostia, pois están de puta madre, xa o tiñan, vamos, xa levaban 2 meses comendo aquel rollo. Pero, bueno, a nivel de eso, a nivel de facer cousas, de non sei que, era algo de falar, falábamos moito daquela, eu penso que máis que agora, porque falábamos nun entorno onde estábamos todos, que era nun bar. As reunións eran sempre no bar, e as reunións facíamolas todos os días, porque estábamos todos os días no mesmo sitio. Entón, oye, a mí ocurríseme isto. Acórdome unha vez, por exemplo, outra das anécdotas, a primeira vez que digamos, recibíramos unha pasta, que era pasta xa, que fora dun patrocinio de JB. E fui un día tomando copas, porque as cousas son así, e con a botella de JB diante, e digo eu, coño, pois por que non chamamos ao teléfono de atención a cliente, vendemos a moto, a mellor danos algo. E chamamos, e empezamos, e ao final éramos daquela 1.000.000, creo que 1.100.000 pelas. Aí desto debe haber máis de 25 anos, sí, ou 30, que era moitísima pasta para nós.
Pero foi cousas destas, que mira, como se ocurre alguén de, pois chamamos, actuamos, chamamos a un lado, a outro, íbanos pasando, xa decíamos, estos están nos mareando, pero ao final, mira, picaron. Podemos resumir que as cousas importantes sempre na taberna. Sempre. De todos eses grupos que ahora falábamos un pouco, non? De arriesgarse a traer un grupo, a esas conversacións nas que se deciden, hai algún polo que tuveras aí en mente que che costara e que ao final conseguiras traer, que recordes especialmente? A ver, hai un que despois viñeron, e de aquí, tampouco tiñamos tanto problema, pero bueno, pola forma de traballar deles nun momento dado, era moi complexo para nós traelo, que foi Milladoiro, por exemplo, non? Milladoiro, nós tuvemos moitos anos detrás de Milladoiro, pero Milladoiro nunha época da súa vida, a forma de actuar, casi era moi difícil que actuaran os festivais, tocaban en concertos eles solos ou con unhas condicións específicas as cales nós nin queríamos, porque o noso formato é o que era, é o que é, nin podíamos, non? E ao final viñeron, e máis, viñeron cando foi o seu 40 aniversario. Hai, creo que 4 anos ou así, debe haber, ou 5, non? Pero, por decir un grupo de aquí, non? Despois houve grupos de fora que intentamos, houve outros grupos que levamos anos intentando e non pudo ser, pero, bueno, sempre pode, os tempos están pa diante, non? Pero, bueno, sempre hai destas cousas que... Pero, bueno, xeralmente, a ver, tampouco pensamos en traer, nunca se nos ocurriu dicir, pois vamos traer os Chieftains, porque sabemos que non é realista para aquí, non? Ou a traer... Pero, bueno, do que tiñamos en mente, máis ou menos sempre se pudo ir facendo. Tes algún deseo de... Sí, pero os deseos, se contan, non se cumplen. Vale. Entón, járdalo é, se se cumple, despois dilo. Ou se se cumple, despois sí. Vale. Despois dese punto de inflexión que supuxo a profesionalización da carballeira... Bueno, a profesionalización, que se entenda ben, a profesionalización, digamos, de que certo tipo de cousas que antes facíamos nós, pois agora xa había unha persona que se encargaba do escenario que se encargaba por isto, ou unha asencia que nos levaba non sei quen, a ver, ese tipo de cousas. O traballo en sí da carballeira, que para mí é algo fundamental, é do que é o espírito da carballeira, son voluntarios a xente daqui, vamos. E voluntarios podemos decir que houve desde a 1, Desde o día cero. Desde antes de haber a primeira carballeira xa había voluntarios e non se conciba a carballeira sin voluntarios. Eu, polo menos, non. Como dirías ti que foi indo a evolución despois dese punto de inflexión, esa 8ª, 9ª edición? A ver, despois houve anos moi bons, houve anos tamén con problemas, hai detalles, por exemplo, que para mí marcaronme moito, que ahora mesmo nos acordamos, pero, por exemplo, me acordo ahora mesmo, se foi xa, o mío xa era a 12ª ou 13ª, non me acordo, non? Pero a primeira vez que, por exemplo, que editamos un CD con 2 temas de cada grupo que viña a carballeira, ou algo que hoxe en día parece absurdo para min e para nós parecíanos, era algo, aparte dábamos, coincidiu cun momento que tomamos a decisión de cobrar entrada, de cobrar unha entrada, era simbólica, o primeiro creo que cobrábamos 5 ou 6 euros, non era, a primeiro creo que era pesetas, non me acordo ahora mismo. Entón regalábamos un CD, non? Ese tipo de detalles, non? De facer algo. Xa non me acordo da pregunta. Nada, preguntábache que como fora a evolución a partir desa 7ª, 8ª, como dirías ti que foi, e ibasme falar de decisións históricas que se tomaron e que para ti son detalles importantes. Sí, bueno, a mí, por exemplo, detalles importantes, houve un momento dado, quizás a nivel de público, houve anos que houve máis público, dá a sensación, non? Tamén estaba menos limpia a carballeira en todo o espacio, daba a sensación de que había máis xente, non? Pero, bueno, houve un momento dado que tuvemos que tomar a decisión tanto de cobrar a entrada, porque para nós era fundamental, porque o coste ibase elevando, despois era unha maneira tamén de tratar de eliminar certo tipo de público, entre comillas, que todo o mundo pode ir, pero había xente que viña porque viña e importaba, e máis, isto parecía un macro botellón ao final, non? Era un macro botellón, aquelo puña medo como quedaba a carballeira, hai unha foto moi mítica que é 10 anos despois, agora desde que adaptamos o vaso ecolóxico, de como queda a carballeira a como quedara aquel ano. Parecía que forábamos despois da guerra da bomba nuclear en Japón. Ese tipo de cousas que dicho de cobrar a entrada, o de eliminar o botellón, o tema do vaso, xa máis recientemente o feito de facer 2 días, son cousas que sí que marcan a diferencia, marcan a evolución que para min ten que ter esta festa, non? Son cousas que
Hai cousas que para moita xente lle pasan desapercibidas, para moitos de nós que asumimos naquele momento, claro, é máis. Por exemplo, cobrar entrada ao principio houve moitas críticas, porque cobrades entrada. É máis, eu ahora mismo son dos que, as que están organizando hoxe, digo, non, hai que cobrar entrada, pero hai que cambiar incluso a forma de cobrar entrada. Eu non entendo que eu, que teño 62 anos, entre gratis a Carballeira. É dicir, eu entendo de que a xente ten que pagar a entrada. Da igual que teña 60 que 65. Desas decisións históricas tamén despois hai que convivir, non, con esas opinións todas, porque desto de organizar tamén hai unha parte... Como dicía outro, vai co chollo, Se esperamos calquer decisión que tome alguén que organice, ten que ter claro de que vai levar sempre unha crítica, porque vai haber alguén que pense de outra maneira, acertado ou equivocadamente, O pensamento único non o temos nadie, é lógico que quen ten que tomar decisións ten que tomalas, vai tomar sempre, ou quero pensar, as mellores neste caso, para a festa da Carballeira, pero as críticas van leválas, tomámolas antes, levámolas despois, e van a levar, eso fijo. Ti se botas a vista atrás, cal dirías que foi a túa Carballeira favorita? Eu penso que todas, É que non encontro unha que... Mira, se che son sincero, incluso, dos días que peor o pasei, e ao final mellor o pasei, foi unha Carballeira que estuvo a punto de suspenderse todo, uns días de agua que poñía medo, que houve reunións cos grupos, cos managers, coa xente de sonido, e ali onde se fai a comida ahora, tiñamos ali unha especie de carpa, e acórdome dos rapaces que ahora mesmo están na organización, moitos deles, daquela eran niños pequenos, chorando fora, porque sabían que ao mellor non se facía, non? Entón, recortouse moitísimo, e ao final tocaran 2 ou 3 grupos ao final de noite, non? O que se pude facer. Ese día que fui agua, que entraba agua por todos lados, acórdome, Luarna Lubre tocaba ese día, e acórdome Luarna Lubre arrecuando para atrás do escenario hasta onde a agua chegaba igual, un riesgo tremendo de un corte. E máis, nós engañamos a eles dicindo que había toma de terra, non había nin toma de terra. Había un ferro que iba para baixo e dixamos, esa é a toma de terra, non había cousas que se facían porque non tiñamos máis sentido. Pero foi das experiencias máis bonitas, non? De que ao final saliu, con moita dificultade, pero saliu. Despois houve anos geniales, a mí agora mesmo, por exemplo, por edad tamén, o feito dos 2 días, de pola tarde, o sábado a mediodía pola tarde, a min é seguramente os momentos que máis me gustan na Carballeira. Pouco lasada, a min de noite xa se me fai cansado, a min, pero bueno, quero dicirche que ahora mesmo que seguramente é o momento da Carballeira que máis me gusta. Bueno, isto que dis do sábado pola tarde, tamén falaxes antes do vaso ecolóxico, de cousas así, hai xente que cando falamos con xente que ven de fora, xente que leva moitos anos vindo a Carballeira, remarca precisamente esas decisións históricas que falabas ti, remarcas como positivo, que haxa sábado pola tarde, que sea familiar, que haxa vaso ecolóxico para que non quede a Carballeira sucia, o sea que... Moitas cousas van chegando que non teñen que chegar, non? Hai decisións que se poderan haber tomado antes e non se tomaron. Quero dicirche, o feito de cobrar a entrada, por exemplo, que eu era unha persona que os primeiros anos non era dos que estaban máis de acordo en cobrar a entrada, pero ao final tens que asumir a responsabilidade de que hai que cobrar a entrada porque os números ao mellor non daban ou por outro tipo de cousas, non? O do vaso tamén foi así, o momento dado que víamos que aquilo era un estercolero. E despois tamén seamos realistas, que económicamente é máis viable que o de antes, para non engañar a nadie. Aparte que facemos, lóxicamente, por o feito ecolóxico, pois o vaso aforrache os cartos nos outros vasos e generache, digamos, inda que non che genere, polo menos non che mete máis coste, non? Pregunteiche pola túa Carballeira favorita e agora pregúntoche que de todos estes anos, destes 40 anos, que artistas dirías ti que foron os máis potentes, non igual que che gustaran a ti, pero senón que crees que recibiron ou que impresionaron máis ao público da Carballeira? Eu diríache, mira, por exemplo, daquela, claro, que cambian os tempos e cambian as historias. Non é o mismo hai 38 anos que o ano pasado, non? Cantares do Miño, que é un grupo tradicional portugués moi así, para o que foi naquele momento a xente flipou. Clan Andruma, a Cuadrilla, outro grupo portugués que tamén é mítico aquí, despois, xe digo, os Tanejo Vives, pero grupos de fora,
Nos últimos anos, por exemplo, que eu penso que lle gustara moito, era un rollo que tenía, pero bueno, os Steven and Seagulls, un grupo que facía versións de heavy metal, que vamos, con instrumentos tradicionales, creo que gustou a xente, bueno, o Luar Naure, que teño moita afinidade con eles, outros, pero bueno, despois, é que hai tantos e tantos de fora que ahora mismo xa nin me acordo, vamos. Pero bueno, con que collan os cartéis de todos os anos saben que todos funcionaron perfectamente. Collendo eses carteles de todos os anos, tamén vemos que a evolución musical da Carballeira tamén foi grande, foi evolucionando, foi cambiando certas cousas, non? Como valoras ti eso? Sigo dicindo o mesmo tamén, é un paso natural, quero dicir, o feito, por exemplo, ahora que nos cae moito máis recentemente dos 2 días, do sábado, do viernes, por exemplo, dedicarlle un pouquiño máis a digamos, a músicas máis rock and rolleras, ainda que vamos con algo de formato folk, pero vamos, máis cañeras ou isto, é algo que ten unha evolución natural, como terá evolución ou vanse metendo estes anos, pois meter rap ou meter outro tipo de cousas, non? Quero dicir, a música tradicional ou folk non se suscriben a máis a pandereta e gaita, que hai máis cousas, temos que ir, e máis, eu son da idea, ou deberíamos ir incluso abríndonos a músicas de outros continentes, que dicir, hai grupos africanos, grupos de países, vamos, dos Balcáns, desto, que penso que encaixarían perfectamente. Pero bueno, hasta ahora estamos funcionando basicamente con grupos, cando son de fora, pois eso, ou bretóns, ou escoceses, ou irlandeses, algún americano que ven, hai grupos canadienses. O problema é sempre, claro, traer un grupo canadiense ou americano, o coste económico é máis grande, salvo que tean de xira, senón é máis grande. Pero bueno, a evolución eu penso que é natural, non? O feito de por exemplo, os viernes, que penso que está funcionando ben, ou moi ben, é iso de ir metendo un tipo de música tamén para captar a un tipo de público que o temos que buscar, non? A xente xoven hoxe en día non ten nada que ver que a xente xoven de hai 30 anos. Hai 30 anos a xente xoven iba moito a festivais de folk. Hoxe en día a xente xoven, xente con 20 anos vaiche de verbena, vai a ir ao Combo Dominicano e a Panorama. Entonces hai que tratar de que volvan a este tipo de festas, non? Moitos anos liderando toda a vida da Carballeira metido de cheo nela, a nivel personal, que supuxo a Carballeira na túa vida? Eu penso que todo. Eu non concibiría a miña vida sin a Carballeira. É algo que vai unido a min, quero dicir, é algo, eu empecé nesto con 17 ou 18 anos, toda a vida axudando no que se pode nesto. Eu non concibiría, quero dicir, a miña vida é parte desto. Moita xente que coñezo é gracias a isto. Hai un detalle, por exemplo, tamén destos que eu quería comentar, destas cousas que se quedan na memoria, non? De hai, pois isto a mellor levábamos 8 ou 9 anos facéndoa, estábamos acabando de montar o día antes da Carballeira, creo que era o día antes, sí, e chegou 2 rapaces, que non sabían, non tiñamos ni puta idea, nunha furgoneta, entran por ali, e paran, oye, buenos, mira, eran andaluces. Mira, por aquí para dormir e non sei quen, tampouco daquela, se agora hai pouco, pois daquela había menos. Es que non sei que llegamos hoy, para non sei que, digo, pues mira, para dormir, aí debaixo do palco, onde se bailaba, non? E ali se foron, e dormiron ali. Pois, desde ese ano, esa xente e outro grupo que é moi famoso, que conocemos a Carballeira, que veñen, chamamos os cordobeses, que uns anos veñen 8, outros 10, outros 12, outros 15, outros, pero bueno, veñen todos os anos, quero dicirche, que algo ten que ter tamén especial para que unha xente se faga máis de 1000 kilómetros todos os anos simplemente para vir aquí, non? Moitos amigos fixeches tamén. Sí, moitísima xente, moitos máis amigos que enemigos, moitos máis, non, que enemigos, que dicirche, moitísima xente que de outra maneira fixo que non conocería, non? Nunca. O que se implica tamén organizar é facer renuncias a nivel personal. Ou non o crees? Pero desde o punto de vista do festival ou a nivel personal? A nivel da túa vida personal, ao final... Non, eu nunca o asumín como tal, non. Eu no meu caso, non. Eu fago algo, porque me gusta, digamos, desde un punto de vista, me interesa facelo. Claro que moitas veces tens que dedicarlle menos tempo a unha cousa ou a outra, pero, bueno, é o que toca, non? Como decíamos, sigues moi vinculado á Carballeira. Para ti, que sueles facer ou que é o que prefieres facer agora na Carballeira?
Ahora, vamos a facer o menos posible, pero bueno, ahora, estes últimos anos, dedícome a traballar na cociña, que é algo máis relaxado. Mentre que estás na cociña non estás na taberna. Vasnos dicir que ten de especial a paella de Manolo do Gaiteiro. No, bueno, que a paella... pero bueno, está rica, a xente come. Está rica, por Sí, eso te por pregunto eso, está rica. recetas. No, facela como dice outro con cariño, non? É que se di nestas cousas, non? Pero bueno, é algo que funciona, para nós funcionanos, quer dicir, é un plato que a xente pide, funciona e facémolo, quer dicir, que non hai... En calquer caso, tamén é curioso, supoño, que pa xente que nos vexa ou que nos escoite, que sepa que un dos impulsores dende o inicio da Carballeira, ahora é o que lle cociña a paella tamén, o sea que é un... Sí, bueno, o círculo vaise círculo guai. cerrando. Bueno, a paella, primeiro que fixeron foron os irmáns meus que teñen un negocio en Barcelona, que teñen un restaurante. Foi o primeiro un ano, e comentei eu, como tantas veces, e dixi, joder, estades aquí, hai que meter unha man. Bueno, pois vamos a facer paellas e vendémolas. E sempre mete unha man, quer dicirche, hai anos que non están ou non coincide que estean todos, pero bueno, a paella, a idea da paella en sí foi espetarlle a eles, oye, pois cando vendes a Carballeira, vos facedes as paellas. E facemos, porque este ano creo que fixemos, deberon de facerse sobre 1000 racións ou así de paella, fixemos, quer dicirche que son paellas, son racións de paella. Digo que Pero bueno, aparte deso, hai moitas máis cousas, que explica moi ben o espírito da Carballeira, non? Do voluntariado e de que é unha festa de comunidade, porque tanto podes escoller un grupo como estar facendo unha paella, como estar facendo outra cousa, e todo o mundo. Cada un ten que asumir o rol que lle toca en cada momento. Quer dicir, ten que vir da mesma maneira que ten que vir outra xente que ten que ir asumindo outras responsabilidades, pois outros podemos ir facendo outras cousas que aparte que nos gusta, pois podemos facelas, xa hai que facelas. Como foi, e agora que falamos da paella e de todo isto, que era tamén pola receta, porque en realidad está moi boa, entón, para sabela, como foi ese proceso inicial de como se escolliu que comida poñemos ou como foi evolucionando eso tamén? Porque eso é tamén toda unha ciencia, porque é un pequeno restaurante. Ui, cambiou moitísimo, cambiou moitísimo. Quer dicir, que fui evolucionando tamén, claro, é que hoxe en día o pulpo é algo que non se pode ter aí. Pero os máis vellos acordaránse de que nos nas caixas de pulpo ali no río, tirando os pulpos ao río, limpiando os pulpos no río. Algún escapaba polo río abaixo, había que ir coller ali abaixo. Nos fixamos desde pulpo a carne ao caldeiro, fixamos de todo. Acórdome unha vez, un dos meus irmáns, que acordouse da miña parte materna da familia, porque empezamos a facer as liñas de polo, e facíamolas ahora fanse fritas, por exemplo, non? Pero o primeiro ano fixámolas a parrilla. As parrillas non son como ahora, que están en alto, estaban en baixo. Te imagínate facer miles de liñas de polo doblando o lomo encima dunha parrilla, dándolle a volta, non? Me cago en tu... Pero bueno, foi evolucionando. Hoxe en día penso que máis, é unha das cousas que debía cuidarse máis, porque é unha das cousas que chama moita xente, non? Moita xente penso que ven a Carballeira tamén porque tes, digamos, un servicio de comida, penso que bo, penso que económico, e a xente, pois, ven, pasa a tarde do sábado, e deberíamos cuidalo máis. Quer dicir, que a mellor había que, pero bueno, iso conleva tamén ao que falamos, xente máis voluntario, xente que queira dedicarlle un poquinho máis, pero bueno, se non se pode, iráse pouco a pouco. Recordas algunha anécdota concreta coa comida? Algo que pasara en algún momento que recordes ti especialmente Bueno, coa eso comida? pasou moitas veces, por exemplo, que non hai comida, nas freidoras, de non poder tocarlles porque estar chovendo e dábamos calambrazos e ni Dios quería de non sei que, bueno, o típico que che estaba dicindo de limpiar o pulpo no río e a xente por ali e os rapaces lavando os pulpos na beira do río. Cousas pasaron, non me acordo ahora mismo, vamos, así, pero bueno, moitísimas seguramente. O traballo dos voluntarios na cociña en todos os lados, pero na cociña e algúns deles en particular é encomiable. Hai xente, os que pasan toda a Carballeira diante das parrillas con aquel lume e os cartóns que se meten por dentro, algunhas veces aguantan o calor, pero chega un momento dado que non dá, hai que valoralo moito desa xente. Nestes 40 anos, algunha vez estuveches na Carballeira por fora disfrutando de outra maneira? Porque entendo que polo que me diste tamén disfrutas de estar facendo as paellas Sí, a ver, todo eso. antes como agora, quero dicir, eu antes, a mí sempre se me criticaba incluso, non? Por eso, eu vendía ya moito, non? Que, joder, pues tens que relacionarte ca xente, non? Eu fui moito sempre de relacións públicas, non? Eu chegaba o día, montaba o circo e ahora xa o circo funciona, non? Pero sí, a min acabas agora mesmo, por exemplo, que faga ese traballo, acabo de facer ese traballo e subo para arriba cos meus amigos como
como unha persona máis que está na Carballeira disfrutando, vamos. Máis arrimado, como sempre, á taberna, pero... Ese Manolo que sale de acabar o traballo de voluntario e tal, e se pon cos seus amigos na barra, como se botas a vista atrás, como ves a Carballeira? Porque imagino que é imposible vela sin esa visión de persona que fundou a Carballeira, non? Entón, como a ves ti? Como a vexo agora? A ver, agora a vexo seguramente no seu mellor momento, non? Desde o meu punto de vista, tanto organizativo como económicamente, que é algo fundamental. Quer dicir, é moi importante para calquer grupo de xente que organice algo ter máis ou menos un riesgo cuberto, non? Dunha ou doutra maneira. Quer dicir, o feito xa de que hoxendía hai que ser realistas, que funcionamos con algún tipo de axuda oficial, de subvencións da Diputación, de marcas comerciais, como Estrella Galicia, por exemplo, que levanos axudando, ou outra xente, non vou nombrar, porque hai moitísimos, non? Pero é fundamental. Eso hai que cuidar esa xente, hai que buscar máis, e iso dache a posibilidade de avanzar. Hai moitas máis cousas, quero pensar, que se poden facer, e deberían facerse, non? Pero todo irá dado según se poda, quer dicir, eu tamén son, en eso, doulle moita razón a Fidel, que foi, sigue sendo, vamos, a persona, eu diría que a persona máis importante na historia da Carballeira, porque leva toda a trayectoria, sempre estuve aí, pero ele hai que telo tamén con sentido, un sentidiño, porque moitas veces, ao mellor, a mí me pasado, oye, joder, pois traemos a estes, non sei que arriesgamos, e ao mellor tampouco funcionan, ao mellor económicamente gastamos, pero bueno, eu son tamén dos que digo que se un día hai un capricho que cumprir, pois hai que cumplirlo, se hai que romper a hucha, o cerdiño de barro, hai que rompelo, e un día tirámonos, pero bueno, ten que ser por algo que nos chame a todos moitísima atención, eu farío. En calquer caso, entendo e espero que si sintes orgullo mirando cara atrás. Sí, como non vas a sentir orgullo. É que quen pensa o contrario de nós, que dicir, xa esta persona, que hasta entre nós, a ver, que nos levamos, os que empezamos e levámonos, quero pensar que moi ben, tuvamos discusións, e seguiremos téndola, porque non sería lógico que este aquí, digamos, un di unha cousa, o outro sí, ou non, a ver, discutimos, ou eu teño esta idea, ao final, pois, sale isto, sale o outro, pero penso que calquer persona nos 40 anos que estuvera simplemente un día metendo unha man á Carballeira debe de sentirse orgulloso do que fixo, e a xente que sigue ou que seguimos debe sentirse orgulloso do que fixo esa persona. Quer dicir que a xente que axuda, ainda que sea na masca un ano en toda a historia, xa fixo demais pola Carballeira, e deberíamos estar agradecidos toda a vida. Pois te imaginatos que levan 40 anos. Que representa ou que dirías que representa a Carballeira para Zas? Eu penso que a Carballeira para Zas representa, hoxe por hoxe, o nombre. Quer dicir, que ti falas por aí ou basta calquer punto de Galicia, se algo é conocido Zas, non o desmerezo por outras cousas, non? Pero quero pensar que seguramente por o que máis é conocido é pola festa da Carballeira. O nombre, digamos, de Zas ponse no mapa por esta festa, non? E a nivel, representa isto de que nun momento dado un puebliño, porque Zas é un ayuntamiento que agora con algo menos de 5.000 habitantes, pero Zas debemos ser 500 habitantes en Zas, non? Que nun momento dado, ese fin de semana que pasen por aquí 8, 10 ou 12.000 personas, para nós, pos de Zas xa, ten que enchernos de orgullo, e para a xente que ven, eu, porque falo con eles, e quedan flipados, e digo, coño, como vos sodes capaces nun puebliño tan pequeno facer isto, non? Sin duda. De toda esta, fomos un pouco repasando o histórico, non? Desde que empezou a Carballeira, ese punto de inflexión, hasta agora, hai algo do que non faláramos que ti crees que é importante resaltar dese histórico? Ahora mesmo non caigo, importante pode haber moitísimas cousas, pero bueno, importante. Para mí o máis importante tamén, que aproveito tamén, non? Hai que darlle a poñer en valor a axuda do Concello, a xente que está ahora no Concello, como antes, históricamente o Concello sempre, a Carballeira sempre axudou, sempre dunha ou doutra maneira, non temos, a min algo que sí que para min terían, e había que darlle, ainda que tratan, pero despois de tantos anos xa ten que chegar o día, non? A ver se po 50, ainda que non o vexa, Esperemos pero que é sí. o tema do terreno, non? O
o tema do espacio, a ver, agradecer tamén a xente que son propietarios, porque ese espacio pertenece a 20 ou 20 e pico propietarios, hai fincas que son máis pequenas casi que a esta mesa, moitos están dispostos a cedelas, a vendelas, pero, bueno, o feito de que non solamente pa a festa da Carballeira, senón poder tomar o control sobre o espacio, sobre o sitio, non para facer moitas cousas, porque eu non lle tocaría moito, pero para poder aproveitar o mellor é das cousas que penso que debería ser o obxectivo que deberían de ter ahora mismo, neste caso, a Festa da Carballeira, a asociación, como o Concello. Aí, ti cando pensas ou cando che preguntan, porque imagínome que, que en algún momento sales a conversa nunha anécdota, a túa anécdota favorita da Carballeira, cal sería? Mira, hai moitas, pero, unha que aparte é moi... non ten nada que ver con nós, eran dos primeiros anos, donde a xente dormía por onde se podía, quero dicir, os que viñan de fora, pois debaixo dos palcos, debaixo do escenario, metidos, deixábamoslle onde había as carpas. Daquela tamén era moi común que despois de recoller máis ou menos todo, viñamos hasta aquí, traíamos as cousas a este mesmo sitio onde estamos ahora mismo, deixábamos as cousas aquí, tiñamos un almacén aquí, e despois, xa amanecendo o día, íbamos dar outro paseo con algúns, íbamos dar un paseo hasta abaixo, e encontrámonos con un veciño de aquí de Zas, Mitoki, conocido por Mitoki, hai moitos anos, e Mitoki había ido preguntar, Mitoki, que faz? E digo, nada, vou recoller a botella de viña máis os serros que os deixei escondidos, pois senón perdíos este, digo, pois vamos, e fui, recolliu, e despois dábamos un paseo, e acórdome que Mitoki debe de ser aínda, que ainda vive, moi aficionado como se chama este, un cantante destes español, non me acordo se era Antonio, Machín, non me acordo o nome, da igual. Este cantaba Soy minero, da igual, non me acordo era que era. Antonio Molina. Antonio Molina, exactamente. Te imagínate ás 10 da mañán ou ás 9 da mañán, deambulando por a Carballeira cantando Soy minero. E había, acórdame que pasamos por debaixo do palco de baile que estaba abaixo, e había dous rapazotes, ali que estaban dormindo. Tiñan uns zapatóns destos como de trekking, que agora, pero antes debían ser uns zapatóns. Entonces un despertou e pensou que era outro que estaba cantando, e doulle co zapato nos fociños, e o outro simplemente, a reacción que fixo foi e quedou dormindo, destas que é unha tontería, pero, e anécdotas dos anos que chovía, a xente caendo por ali abaixo. Había máis anécdotas antes que agora, antes a xente era máis, notábase máis, hoxe en día a xente ben máis paso ben, non se nota moita xente, non se nota a xente, digamos, de montar así cousas que chamen moito a atención, non somos tan personales como antes, antes vía xente ou deste que se poñían hasta as trancas e depois en bolas toda a Carballeira por ali, en pelota picada todo o día, toda a noite, cousas destas, pero, cousas hai 50.000. Faltaches algunha das 40 edicións? A ningunha? Faltei a unha e non se fixo. Como che gustaría a ti que fose a evolución da Carballeira? Como evoluciona ese legado que vos construíches? Eu penso como está, quero dicirche, tomando como base o que hai, quero dicirche, tomando como base a música que tratamos de defender, quero dicirche, a música tradicional, pero a música tradicional, ou a música, chamámoslle folk, ten moitas variabilidades, poden facerse de moitas maneiras. Eu penso que por aí, non me gustaría que ao final isto acabara convertido nun rollo moitísimo máis comercial, ou quero dicirche, sí, que moitas veces pasounos, eu asumo a responsabilidade moitas veces destas, de meter ao mellor grupos que eu xente criticaba, pois que coño pintaba isto aquí, porque non sei que, sempre vendía esos rollos, pero non ves, ten un violín, ten batería, ten guitarras eléctricas, pero ten un violín. Entonces, quero dicirche que a cousa ten que, ou pareceme que ten que ir rulando por este lado. Van a aparecer, os anos van pasando, van a aparecer cousas, quero dicirche, é o que falábamos antes. Quero pensar que hai tipo de música que cada vez teñen que entrar máis. As mulleres, este ano, por exemplo, este último ano, foi un ano dedicado ás mulleres, pero bandas de mulleres teñen que notarse máis. Eu penso que por aí non hai... É seguir unha liña, unha coherencia que tuveron durante estes últimos 40 anos.
En calquer caso, antes falábamos de como se ve a carballeira en Zas ou que representa a carballeira para Zas, pero a carballeira tamén é un símbolo fora de Zas, é algo que se conoce xa en moitos lugares, que ten un nombre, non? Quero pensar que sí, quero dicirche. Haberá que ahora mesmo hai xente que veñen desde hai moitos anos e veñen desde moitos puntos de España, xa non che digo de fora, pero bueno, público que ven desde León, pois moita xente ven de León de Asturias, que che ven, xa non digo desde Galicia, pero xente de Madrid. E máis, o que falábamos antes dos voluntarios, é moi típico aquí, para que xente o sepa. Aquí, se un amigo meu ven de Madrid e é amigo meu, o que para ser amigo meu, ten que traballar na Carballeira, senón xa non é amigo meu, quero dicirche. É moi típico esa xente, non solamente os voluntarios, non solamente xente daqui de Zas, hai moita xente que che ven de outros sitios, ou son amigos dun amigo que é aquí, entón chegan eses días e mete unha man, dáselle un cursillo destes acelerados de 2 minutos, e ti ponte aí e fai o que che manden. Bueno, está ben para tamén os que nos vexan que antes de amigo, voluntario. Sí, se non eres voluntario, perdes un pouquiño o sentido da amistad. Manuel, unha palabra que defina ou unha palabra que exprese o que se destina a carballeira ou o que é a carballeira. Unha sola palabra. Eu diría festa, pero é moi sencillo. Festa por qué? Porque é o espírito que desde o primeiro momento quixemos facer desto, non? A primeiro, a mellor, non acertamos moito en cousas, pero, bueno, era isto, facer unha festa. De facer unha festa onde todo o mundo se sentirá a gusto, donde, digamos, aquelas festas que pudo haber, que eu, por exemplo, xa non vivín, para as festas tradicionales, as festas, como decía a miña abuela, de Candil, que cando había pelea, a primeira hostia era para o Candil, despois xa non se vía, despois había paus para todos, que dixe ese tipo de festas donde, e hoxe en día penso que é o momento que mellor se está cumplindo, non? Donde chamalle festa unha romería donde tanto os nenos pequenos como os pais podan ir, donde se sintan a gusto, nun entorno, quero pensar que seguro, e para min é esa palabra. A carballeira significa festa para min. Pois moitas gracias. A vos, a vos.